Moi boas e benvidas á actualización de novembro da lista das canles de YouTube máis seguidas e activas do momento. Desta volta entran 6 novas canles e a cifra de corte sube ata as 187 subscripcións. Os requisitos para entrar nesta lista son os seguintes. Saen de lista Laranxeta, Aarón Vilariño, Félix Longueira Facián, Pilar Ponte a Profa, Moradito e a canle da Fati. E agora sí, comenzamos esta lista express. 50. Porque si chove, esto acumula auga e claro, non morres polos virus, pero morres afojado. E morres igual. Ben, hai opcións de todo tipo. 49. Pois se vamos a preparar unha receita que está espectacular. É unha desas receitas tradicionales da cociña da boa, desas que perduran co paso do tempo. 48. Viña de dar clases de galego e de portugués. 46. Como as batallas son improvisadas, non é que sexan machistas de seu, é que empregan estereotipos da nosa sociedade que é machista para intentar poñerse na cúspide da pirámide e demostrar que son... 45. Buenas, rapazada. Estamos hoxe visitando a Escola de Canteiros de Pollo. 41 anos. Casi nin nacer eu. Casi. Porque teño xente aquí que sabe que... 44. As irmas... E imos salir en todo, é logo. Non hai influencer deste... Buenas tardes. 43. Durámolo. Pero nunca somos tan felices como cando estamos fora, lonxe. E, sen embargo, sempre levamos un cacho con nós. Celebramos a nosa... 42. Agora vou empezar a gravar motovlogs. E o que tiña pensado... Para estes primeiros vídeos é facer geocaching. 41. Este vídeo pois ven para traer un pouquiño máis información sobre o termo en sí, sobre o veganismo. E vale, sabemos que ser vegana implica non consumir nada de orixe animal. 40. Mataría a esa peña que non colle as indirectas. Señalo DJ, ya en Pedriño. 39. Eliminarlle a Fran da Lobeira Today, que no seu 50 canles máis destacadas do YouTube non puxo, cando nos mencionou a nós, a un clip de Parola. 38. Ou polo menos para min. 37. Tomai sala, no frémito do machín, e móstranos a fonda cerna de raigame das nosas lindas vivas. 36. O que queríamos era non acoller máis animais para poder invertir todos os recursos en aforrar para poder adquirir o terreo definitivo. 35. Sempre estamos soñando, orgullosos do noso, ese orgullo galego, orgullo... 34. Debuto hoxe no Masters 1000 da Fonsagrada con victoria, aunque eso sí, tivo algún percance na rolda de prensa. 33. A resposta creo que xa a sabedes. Non só non estamos facendo caso, senón que estamos a punto de facer imposible lograr o obxectivo de máis 1,5 graus. 32. Pero que a verdade que os vídeos de ASMR tenden a ser largos, porque claro, ti se estás intentando dormir. 31. Non deixedes de mandarme as fotos por Instagram, Facebook ou o medio que queirades. Co hashtag Chola e Lola. 30. Cando se cría que non chegaría máis infortunio, produciuse un maremoto e Galicia desapareceu baixo as frías augas do océano. 29. O phishing é o termo utilizado para referirse ao xeito de estafar e obter información sobre ti de xeito fraudulento. E falo especialmente del porque o método máis... 28. Veremos si encontramos ahora dos personajes típicos, las dos Marías.
Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. 26. Hostia, pois pues eu eso non sabía. Na Costa da Morte logo. O sea que... eu que sei, fai 25 anos ou 30, si eras dun partido... 25. Presento. Chamo María, estou estudando Educación Infantil, quero facer vídeos en galego, igual que todo que fago na miña vida. 24. Veo neto de enerxía ao sistema, ato infinito. Se seguen bombeando, chegará un punto no que rompan o teito. Ben, non. 23. Hola, eu sou o Gato Cosmico. Bueno, pois... este é un pouco a carta de presentación de 22. Penso que o raparigo debe ser o seguinte. Es un desgraciado. 21. Daquela, dis algo satírico e oféndense. Ok, vamos a chantar, vamos a pedir disculpas. E agora, oféndense máis. Que hostia queredes, tío? 20. Traigovos hoxe un vídeo un pouco diferente, e que este vídeo vai ter como única finalidade explicar o futuro desta canle, o que vai pasar con esta canle agora que eu xa rematei a selectividade. Antes de... 19. Eu son máis da presencial, que rollo... ver os galegos tiñamos que meternos no... o mundo... 18. O CO2. Retorno a posición original. Pois, neses pelinhos quedanse os ciegos, vai estar aí ata mediados de decembro, por todas as follas. 17. Polo cal, deixemos que os queixos e as tetillas amen a quen queiran, sexan o que queiran e se relacionen sexualmente con quen queiran. 16. Vale pa muñeira e pa xota. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 15. Vale. 14. A toda a xente gorda de verdad, a que faja un vídeo correndo e que lle diga: vou correndo, pero non apro a túa oferta. 13. A imaxe enteira, dibuixando o pelo e así. Que bueno, xa sabedes que co pelo son unha trapalleira, porque pues, sempre me dá preguiza dibuixalo e tampouco sei dibuixar moi ben, así que... 12. Quería agradecervos a todos os que seguides visualizando o noso contido, a todos os que vos seguides suscribindo a canle, a pesar de non ter novos vídeos, gracias... 11. Pois a verdade é que chupa aceite, é a boa. Sí, sí, sí que o chupa. A masa sí, a de... esta sí. Doulle menos lume? No. 9. E as lousas escuras, grises e verdosas. 8. Que estes últimos meses foi basicamente Steven desaparecido porque Steven na merda, na puta merda, non ten outra explicación. Dediqueime a ver todas as temporadas. 7. Elefante e o rabo dunha toupa. Terceiro, a raíz dun rabo de cabalo e 8. E 4, unha tartaruga menos un gorila equivale a unha balea. 5. Benvidos e benvidas un día máis a miña canle de YouTube. Son María Mera, actriz, presentadora e mamá. 3. Aquí no hai. Uf, casi. Vale, aquí sí que hai, hostia. Joder, estuve ganado de clicar, chaval, me cago na puta. Xa me jodería perder o xogo agora, eh. 2. Entonces confírmame que antes había outro rei. Sí, pero non sei que armou cuns elefantes e ora tao, fillo. A decir majo, sí, estaba chino, que pasa que costaba y subir a cama y levantas a metías en... Caixa Galiza, Efe, no sa onde va. Escarallou, na zona e non dos pegares. Poemas galegos, vida de los tis. Lembra
para que se só me ves aquí no YouTube, estaste perdendo un 75% de cousas, porque tamén estou en Facebook, en Instagram e en Twitter. Aparte dunha web que está nacendo, está vendo a luz, pero aínda non está rematada. Lembra que ti, e só ti, podes influir nas canles que están nesta lista promocionándoas e compartíndoas nas túas redes sociais, aquelas que che gusten, claro. Ou tamén, dándome a coñecer aquelas canles que crees que deben estar e non están aínda. Agardo che gustase esta clasificación. Cóidate moito, cuidado co bicho, e vémonos no seguinte vídeo. Apertas. Te falei todo este castelán para nada. Agora son un puto bacala. Na vida coño muchacho e unha pala. Fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, oh, fala o galego. Non é difícil falar lo mellor que penjo. Podes ser normativo, ser reintegrado. Ai, non quero meterme a túa lección. Non, oh, non é sanjenjo. Non é burujo artejo, nin tampouco panjo. Que non veamos de fora darnos unha lección. Que facemos moitas cosas máis do churrasco. Brrr.